Logo de varias xornadas case primaverais, comezamos a fin de semana cun empeoramento do tempo. Hoxe temos unha fronte pouco activa rozando o norte da comunidade. Deixa ceos bastante nubrados, que contra o mediodía quedarán prácticamente cubertos. Na provincia da Coruña agardamos tamén algunhas chuvias febles ao longo da mañá, que afectarán tanto a localidades da costa como do interior. Tamén poderíamos ter algún chubasco ocasional na metade norte de Lugo. Xa contra a tarde as precipitacións tenderán a remitir e abriránse claros nas 4 provincias. As temperaturas serán máis baixas que as de onte, as máximas perderán entre 2 e 4 graos e quedarán por baixo dos 17 en case toda a comunidade. O vento será frouxo en xeral, con algún intervalo moderado na costa. Tempo agora pro pronóstico marítimo. A mañá deixa mar vellado e vento frouxo de dirección variable nas rías baixas. A visibilidade é boa, igual que no resto da costa. Na zona centro do litoral, o vento é moderado do oeste e hai marusía. O mar de fondo, tamén do oeste, deixa ondas entre 3 e 4 metros, polo que ata mediodía estará activada a alerta amarela en todo o litoral coruñés. Nas costas de Pontevedra e Lugo, o mar de fondo é máis baixo. Ademais, no Cantábrico ven de dirección noroeste. A temperatura da auga mantense un día máis nos 13 graus de media. O índice de radiación ultravioleta alcanzará o nivel 3 nas horas centrais do día, aínda que a nubosidade podería reducilo. Este sábado temos mareas de pouca amplitude, con diferencias de apenas metro e medio entre a altura da baixa mar e a da preamar.